um canto da Galícia arei, terra do meu pai. Um canto da Galícia arei, minha terra nai. Hola, Tallán, que ganas tiño de falar contigo. Por fin podemos vernos. É que teño entendido que das aulas de galego a rapazada nas favelas de Río de Xaneiro. Cóntame, por favor, iso. Hola, Ana. Tallán Gaspar é do Brasil. Quedou prendada da nosa lingua con 14 anos, ou atopar unha cántiga medieval galego-portuguesa. A verdade é que a min tamén resulta sorprendente que estexa eu ali co estes nenos e estes rapaces. Pero como entras en contacto coa lingua galega? Teño entendido que empezou un pouquiño todo aí co programa Galegos en Fronteiras, é verdade? Sí, tamén. Pero o programa Galegos en Fronteiras chegou un ano despois. A verdade é que dende os meus 14 anos xa tiña ganas de estudar o galego. Pero 14 anos, como é iso? Como unha rapaza de 14 anos di a lingua galega? Como foi? De onde ven ese interese? Que espertou en ti aí? Foi por causa dunha cantiga medieval de Bernal de Bonaval e quedei abraiada coa cantiga, pareceme moi bonita, moi especial e empecé a decorala, non? A memorizala. Este especial interese pola nosa lingua fixo que estudase galego desde o Brasil e máis tarde viaxou ata Galicia co programa Galegos en Fronteiras, que suma xa 34 edicións. Galegos en Fronteiras é un programa moi interesante que leva o galego, a cultura galega e Galicia a un montón de lugares distintos do mundo, a lugares xeográficamente moi distantes e culturalmente moi distantes, a veces tamén de nós. É un programa que trae moitísima xente a Galicia, que logo nas súas universidades, nos seus foros, nas súas empresas, a veces, pois promoven Galicia, promoven o coñecemento da lingua galega. Algúnas persoas que son xa moi coñecidas no ámbito universitario, referentes europeos e mundiais pasaron por estes cursos e incluso eu xa fui un profesor de algún deles. Quero dicir que sí, que hai xente que logo moita dela fai carreira universitaria ou está metida no mundo da cultura e toman moito como asunto seu a conexión con Galicia. Os estudantes que veñen aquí a aprender galego teñen tamén moito que ensinarnos, non? Veñen aquí a aprender a nosa lingua, a nosa cultura, pero tamén teñen moito que ensinarnos das súas linguas, das súas culturas, da súa maneira de ver o mundo. Entón isto é moi importante. E despois moitas veces necesitamos ver os de fora valorando algo para valorar o que nós xa temos aquí. No Galegos en Fronteiras participan persoas vidas de diferentes partes do mundo e por razóns non só académicas, senón tamén emocionais. Os meus pais emigraron, como tantos emigrantes, a Cataluña nos anos 40 e perdeuse a lingua porque eu nascín moito máis tarde e ao xubilarme era unha necesidade emocional, persoal, cos meus ancestros recuperar a cultura e a lingua. Antes de começar a aprender o galego, já conhecia mais ou menos a Galícia, porque já fizera vários caminhos a Santiago, pero quando comecei a aprender o galego e a ler, sobretudo, a literatura galega, conheci a cultura de um jeito mais profundo. O meu primeiro contacto com língua galega foi através da poesia de Rosalía de Castro. Gostaria-me ler os livros de Rosalía de Castro. Preguntámoslle a Tallán como viviu ela a súa participación neste programa. Escrevime e cheguei e foi fantástico. Foi moi interesante polo tema da sociolingüística tamén, non? Entender a situación do galego e falar galego na clase, consciente de tantas nacionalidades. Penso que na nosa edición tiñamos como case 30 nacionalidades e todos falando galego sempre.
Un ano despois volvín a este curso e compartín piso con eles. Era moi bonito porque todo o día o galego. E había incluso un rapaz que falaba con geada, porque pensaba que era como moi auténtico, non? Un estranxeiro falando con geada. Como empezas a dar aulas de galego ás crianzas nas favelas de Río de Xaneiro? Este instituto onde estou eu, depois que aprobei as oposicións, está xusto ao lado de 3 favelas. A favela do Jacaré, que é moi coñecida, Rato Mollado, como chamamos tamén, outra favela, e unha ocupación que era ilegal ali polo pretinho do instituto, que se chama Barrio Carioca, e unha favela que está medrando, que se chama Triagem. Ningún outro instituto de secundaria ten un profe de galego, alguén que poda ensinar o galego. E a principio quedei un pouco reticente, pensaba que íamos fallar así miserablemente, porque son nenos moi complexos, hai o tema da violencia, da indisciplina. Entón, a primeira disciplina que empezamos foi de baile, porque pensábamos, son nenos que están 8 horas sentados estudando. Entón, pensábamos que sería importante que movesen os corpos, non? E como era unha cousa así moi exótica para eles, quedamos co tema do baile. Direita, 1, 2, 3, esquerda, 1, 2, 3. Pero era imposible falar do baile sem as panderetas. Então levei um dia as panderetas e houve 2 nenos que nunca saíram do Rio de Janeiro, que non sabían que era Galicia e empezaron a tocar a pandereta como se foran galegos. Xa tiñan aí dentro. Sí, entón ao final tiñamos este momento da clase de acordar o corpo, despois cantar as músicas tradicionais. Encanta-lhes a saia da Carolina. Carolina, vai dizendo, vive con quem vai ser, O Galegos Sen Fronteiras crea auténticas embaixadoras e embaixadores da nosa lingua e cultura. Conectarnos con outros países non só abre oportunidades para nós, senón tamén para os demais. Hai alumnos e alumnas que veñen a cursar galego de 20 países distintos, de 20 linguas diferentes, non? E é moi emocionante ver que cada ano volven. Sempre lles digo, así con certo humor, que marcharán sempre namorados e volverán namorados, e non me equivoco. Os galegos moitas veces non nos damos conta, porque non estamos afeitos a vivir na nosa propia sociedade, pero somos un pobo moi acolledor, un pobo que trata moi ben ao forasteiro, ás persoas que veñen de fora, tanto no ámbito material como tamén no ámbito anímico e afectivo. Somos tamén moi curiosos polas culturas de fora, pola xente que ven, porque nos visita, e iso temos que tamén saber aproveitalo para proxectar a nosa lingua e a nosa cultura. Que aquí a xente é moi aberta, moi orgullosa da súa lingua, eso impresionoume moito. Galicia sempre tivo esa imagen de ser un pobo cerrado, mas non é así. O pobo galego é moi aberto. Cando cheguei a Galicia verifiquei que, de verdade, aquí as persoas son moi simpáticas, moi abertas, que realmente teñen este apego pola súa lingua. Agradecemos a Tallán a súa xenerosidade e a atención a nos televisión, ademais das pontes que construe día a día entre as linguas e as culturas. Moitísimas grazas por esta conversa, por contarnos todo isto. A verdade é que me quedo abraiada e co corazón super brandiño de escoitarte todas estas historias. Sei que vas a vir en breves, unha viaxe a Galiza, así que agardo que nos poidamos ver. Moitísimas grazas e unha aperta moi fonda. Muitas graças a vocês e sigamos com este trabalho de normalizar também o galego no instituto, na universidade, onde mais queiras, na vida. O galego na vida e no mundo.
que estou em os teus lares.